¿Qué? Preguntábamos algo, pues eso, que... ¿Sabéis ¿Cómo algo? fue de rápida, así, más o menos, la transformación que sufrió Colla de estar simplemente con las casas pequeñas de Citroën, promovidas como el Economato, a, a todos los edificios que se construyeron después, cuando empezó a reconocerse un poco más? Mira, vos sabedes que Colla é o que se chama unha cidade dormitorio. Hoxe en día vos mirades Colla e debe ser a octava cidade de Galicia. Se Colla se independizase de Vigo, sería prácticamente a octava cidade de Galicia en habitantes. Entonces, eu non coñecín cando Colla se transformou nunha cidade, digamos, como é hoxe en día, pero si sei, digamos, por conhecimentos, que está moi relacionada co que vai a ser despois Citroën. Entonces, esta cidade, digamos, para chamarlle un nome, naceu moi ligada a Citroën a finales dos anos 50, principios dos 60, etc. Entonces, isto era, aínda perviven hoxe en día, se vos movedes polo voso barrio, aínda quedan sitios en Colla onde podes encontrar casas baixas con hortas e todas estas cousas, non? Hortas, casas baixiñas, etc, etc. Entonces, a desgracia un pouco deste barrio foi que se fixo, ou desta cidade, se queredes, fixose pensando non tanto en facer algo que fose habitable e que, por tanto, tuvese unha serie de servicios, sino que se fixo, basicamente, como unha serie de construccións, eu supoño que especulativas, donde se pudese, vou dicir a palabra exacta, almacenar os traballadores que traballaban en sitios como despois era Citroën, etc. E se vos fixades e ainda dades hoxe en día unha volta por Colla, vades a topar que prácticamente ningún edificio ten lugares donde se poidan establecer o que podíamos chamar sitios de convivencia social. Entonces, o que amargou o barrio ao longo de moito tempo vai a ser precisamente esa carencia de crear edificios para que a xente dormise, pero para que a xente non habitase. E entonces, aínda hoxe en día é moi raro pasear pola cidade e ver pois xente camiñando. Nós agora neste momento estamos aquí, son as 11:30 da mañán prácticamente, e non vemos xente movéndose. Por que razón? Porque non hai servicios sociales prácticamente ningún. Cando me refiero a servicios sociales non me refiero solo a ambulatorios ou instituto onde nos estamos, sino, bueno, porque as casas deberían ter como mínimo unha serie de baixos que fosen destinados ao que podíamos chamar comercio normal, de menudencias, como hai en prácticamente todas as cidades. Entón, aquí únicamente que vemos é que miramos para arriba e vemos edificios moi altos. Cando se construiu esta cidade, había moito espacio libre. Entón, o normal sería facer unha cidade pensada para a xente que viña de vivir en sitios que eran casas baixas. Entón, o gran problema que vai a ter Colla é que se fai unha cidade donde a xente que vai habitar, que son os vosos avós, en definitiva, ou os vosos bisavós en algúns casos, viñan de uns ambientes que eran basicamente rurales e se atoparon con estas moles. De aí que Colla fose sempre un lugar conflictivo non pola xente, sino porque fixeron unha cidade que non se adecuaba en absoluto ao que era a xente que iba a habitar. E iso vai a ser un problema moi importante. E, de feito, se hoxe en día Colla non é tan conflictiva como era no pasado, é basicamente porque vos vedes máis ao marxen do que era a cidade. Pero, claro, aquí fai 40, 30 anos, prácticamente era imposible desplazarse a Vigo, casi non había os autobuses. Esta situación que hoxe en día ten todo o mundo coche particular e se pode desplazar, etc., non o había, e entón a xente facía un pouco a vida pechada aquí, pero xa non a xente que traballaba, senón os rapaces, que por definición teñen que ter unha certa vida social, non a podían ter. Entón era bastante corrente pois que os rapaces se reunisen nos baixos das casas, arrimados contra a parede, etc., e non tiñan lugares de convivencia nin cosas destas. E iso provocou que fose un barrio máis ou menos conflictivo, donde en algúns lugares entrou a droga e fixo estragos, non só aquí, por suposto, pero en outros sitios tamén de Vigo, e iso creou un clima que podíamos chamar así de malestar, de mala fame, etc., que non se correspondía en absoluto, ou non se debía corresponder en absoluto que era esa xente. Eu lembrome, por exemplo, nos anos 80, vos non o vades a creer, pero nos anos 80, os compañeros vosos, que hoxe en día terán, eu que sei, 40 e tantos anos, fixeron unhas folgas durante semanas, basicamente para conseguir que non se subisen as tasas de autobús.
Entón, aí temos unha diferencia, por exemplo, co que vos decía antes. Vos, en día, vos trae o autobús ao instituto, vos descarga aquí, vos leva a casa, etc. Os vosos compañeiros dos anos 80 viñan no autobús, collían donde fose, e viu o autobús ás horas punta de entrada ao instituto, viñan cargados a tope. Non había institutos destinados especificamente ao instituto. E iso provocaba unha masificación absurda, etc. E foi tal a situación que os vosos compañeros fixeron unha folga que durou días, semanas, etc., para loitar contra a subida dos precios do autobús. E me parece que estou falando do ano 82, daquela había unha cosa que se chamaba a lei antiterrorista, etc., e veo a policía, eu estaba en clase, un día ás 4 da tarde, veo a policía antidisturbios, armada con cascos, prácticamente con toda a parafernalia como se forades terroristas, e os rapaces entraron moitos dentro do instituto, porque a pelea estaba levada fora do instituto. Entón, moitos, ante aquel terror que colleron, entraron no instituto, algúns se refugiaron nas clases, etc. Eu lembrome que estaba dando unha clase naquele momento con un curso de COU, a clase se chamaba Psicou, e nunha clase que tiña onde estaban 30, que era no primeiro piso, entraron así como 40 rapaces máis. E entón a policía entrou no instituto, entrou na miña clase, e cando entrou naquela clase viu así que en vez de 30 habían así como 60 rapaces, todos ali sentados e acojonados, e a todo isto a policía dando hostias por todos os sitios. Pero hostias, que decir hostias, patadas, golpes, porrazos, hasta o extremo de que romperon portas, baños, váteres, etc., etc. E na miña clase en concreto obrigaron a todos a salir, pero antes de obligalos a salir eu protestei, dixen, isto non se pode facer porque isto é unha institución pública e cerrada e ustedes non teñen acceso a isto. Pola lei antiterrorista si o podían facer. A min me deron de hostias, deronme 2 patadas, cando eu lle dixen que non podían estar ali porque eu estaba explicando e, por tanto, como profesor tiña os meus dereitos, eu no encerado só tiña 2 palabras escritas e un pasma me dixo textualmente: usted non é profesor nin é nada, usted non está explicando nada, que non hai nada escrito no encerado. E entonces mandaron sair a todos os rapaces e un por un se puxeron un pasma a cada lado e fla, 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 hostias a todos. Os rapaces subiron e nós tuvemos a sorte de que estábamos no primeiro piso, pero que subiron hasta a planta 3, ou se credes, ao nivel 2. E algúns rapaces tan acojonados se tiraron pola ventana. Por lo menos 2 rapaces se tiraron pola ventana. E o día seguinte, os baños do piso 2, 1 e a planta baixa estaban as portas rotas, algúns baños rotos, pero non rotos por vos compañeros, rotos pola pasma. E estou falando do ano 82, pois igual vos sona decir, isto que pasa, que estamos na primavera árabe. Non, foi a primavera de Colla, foi en Colla. E todo por unha cousa tan sinxela como que os vosos compañeiros non querían que se subisen os precios do autobús. Claro, eso comparado a la hora que a vosa situación de que o autobús vos recolle, mamá te hace el desayuno, es que tengo que lavar los calzoncillos, e claro, está unha situación, eso, por eso, ahora estou vos dicindo isto, e moitos de vos estades ca boca aberta, e me gustaría que a cámara, en vez de enfocarme a min, se enfocase a vos, se veríades como entonces, iba a decir, no, porque ahora xa posades, pero nun principio eu estaba vos vendo, sí, seguro. E non vos estou mentindo, non vos estou mentindo. Deronlle de hostias, porque hai que tirar cosas claras, non só a min, sino a máis profesores. Alguno non se lo cree. No. Eso era un ministro que me parece que se chamaba Corcuera, que se chamaba, despois foi coñecida esa lei antiterrorista como lei de la patada en la puerta. Entonces, a patada en la puerta significaba eso. Entonces, ahora vos que tedes tantos medios de información, ides a internet e mirades o que son a policía antidisturbios. E ha de ver por aí fotos e va a ver os fichos. Nos chamábamos de daquela os grises, ou vos compañeros chamaban os grises ou a pasma, e solo con velos te acojonaban.
porque non eran os policías de Vigo, era un corpo especial que estaban, me parece que estaban en Valladolid e se desplazaban por toda España cando había disturbios. E isto chamase historia, e isto tenes obligación vos de saber. E é o vosso deber informarvos, para, por un lado, mirar o que foi o pasado e, por outro lado, saber o que tendes vos hoxendía e o que tendes que defender, claro. Pues que esta historia non entra na selectividade, ¿no? Claro, esta historia non entra na selectividade. E entonces, eu hoxendía, cando os equivalentes do que era coude antes, que agora é segundo de bacharelato, cando falamos destas cousas e pasa algún problema, sempre, no, es que la clase baja, es que la clase alta, e isto é un inciso, cando me dicen clase baja e clase alta, inmediatamente me poño de mala hostia, porque vos non sodes de clase baixa, vos sodes fillo de traballadores, eu serei fillo de traballador, pero en absoluto sodes fillo de clase baixa. E, por tanto, tendes que ter certo orgullo e reivindicar o que é ser fillo de traballadores ou do que sea, e de ser de unha cidade que se chama Colla, dun barrio que se chama Colla, e que ten a súa dignidade. E, por tanto, como eu vexe que algún de vos a partir de hoxe fala de que é de clase baixa, pego unha hostia e non falo máis con ele. Bueno, luego vamos a cortar ese trozo. No, podelo deixar, porque